O San Xoán en Poio ole a cacharelas e as sardiñas, pero tamén a ervas purificadoras. 7 son as flores que lle dan a recenda unha noite que neste concello vívese con especial devoción festeira. Da recuperación desta tradición encárgase dende hai anos a Asociación O Ronsel. Cando empezamos na asociación quixémolo facer dun xeito que pudera chegar a máis xente, sabes? Porque non todo o mundo se dedica a ir a recoller as flores ese día, nin sabe que flores son, nin para que valen, nin nada. O colectivo organiza todos os anos unha recollida de flores. A actividade serve tamén para implicar as xeracións máis novas co obxectivo de non perder a tradición. Eso si non vas heredando dos maiores para os pequenos, e a nós tamén fomoslo heredando, non? Dos maiores para os pequenos, pero non en todos os lados se sigue heredando. Entón, nós o que quixemos, efectivamente, é darlle ese auge, porque é unha tradición que non se pode perder. Pero este ano a recollida de flores adáptase á situación sanitaria. O Ronsel deseñou a súa actividade pensando en grupos reducidos. Agora coa COVID temos que medirnos un pouco, pero bueno, pois vamos este ano vamos a facer 2 grupos de 25 personas cada grupo, porque, bueno, normalmente, cando antes do COVID así, éramos 100 e pico de personas. Dende o Concello animan a participar na recollida de ervas e no resto de actividades propostas. O concelleiro de Festas explica que neste municipio a tradición do San Xoán vívese dun xeito diferente. En todo o concello se vive a festa de San Xoán con moitísima intensidade, non? Estos 2 últimos anos, pois co tema da pandemia, pois non podemos facer as grandes fogueiras, porque aquí se fan moitísimas fogueiras en todo o percorrido de todo o territorio do noso concello. De todas formas, a xente mantén a tradición de recoller as ervas para poderse lavar o día seguinte coas plantas aromáticas de San Xoán. E, bueno, é verdad que en Poio se vive intensamente, máis que ninguna outra festa, sin ninguna dúda. E agardan no concello poder recuperar o programa habitual dos festexos no vindeiro ano. Creo que a partir do ano que ven podemos voltar ás grandes tradicións, o que nos move con esta festa, a gran sardiñada, a gran fogueira, as fogueiras en todos os lugares. Date conta que aquí no noso concello, seguramente un día de San Xoán normal, no percorrido todo o concello estaríamos nas 60 e tantas ou 70 ou a veces hasta 90 fogueiras temos tido de grupos de veciños que se xuntan para tal noite, non? De momento este ano manda a música no San Xoán de Poio con multitude de propostas, entre elas Susana Seivane, Lucía Pérez ou Gustavo Almeida.